obxectivo é reforzar o que somos, a nosa identidade, todos eses valores que representan o club, non? Pois esa unión, esa pasión, pasar de xeración en xeración, non? Ese sentimento. Que no meu caso, penso que falo por todos os deportivistas, é un sentimento, ten que ver con moitas cousas, co que eu fun ata os 20 anos que marchei de aquí, esas tardes de domingo no estadio vendo o Depor, vendo Fabril, recordos cos meus amigos da época, co meu veciño Luís, o que significaba o Depor para min, para un neno, digamos, da Coruña nese momento, pero tamén quería falar, digamos, do que significa o Depor para o mundo, porque nós vivimos o Depor como algo, como unha identidade, digamos, da cidade, pero todos sabemos que o Depor vai moito máis aló, non? De aí ven a idea do título. O título é Boa. Yo creo que es muy importante juntar la parte artística de la ciudad y la parte deportiva, porque es un conjunto y es muy bonito juntar estas dos partes. É un proxecto precioso, efectivamente, creo que vos vai encantar, é moi bonito. E para nós, como asociación de música tradicional, que haxa un trociño da nosa música de raíz, pois parecenos precioso. Vai a ser un himno dos que todos os coruñeses e todos os deportivistas e os que son deportivistas de fora da Coruña vamos a estar moi orgullosos. E a min eu sempre digo que hai dúas cousas que me poñen a pel de galiña, que é a música e o Depor. E empecé a escoitar esa línea, non, que me mandara, que xa empezaba a correr troxo e dixo, "Buah, isto vai ser a hostia". Xa me puxen a pel de galiña, encantoume. É un himno que está moi traballado, que levou pois, o seu traballo facelo, un himno con moitísima identidade. Para os rapaces, que moitos deles agora nos acompañan aquí, é un orgullo moi grande, porque eles teñen un sentimento moi fondo polo deportivo, é un icono da cidade, é algo que todos os coruñeses levamos no corazón. Por rematar, decir que está feito con moitísimo sentimento, con moitísimo corazón, e que é un himno feito por deportivistas, para deportivistas, que é un himno de verdade e que, bueno, o galla a xente sinta o mesmo que nós facendo. Se é así, pois ímolo pasar especialmente ben e disfrutar moito do himno, espero que no estadio, e a ver se a xente en Riazor, pois, non sei, quere participar deste sentimento.